Cada día repítenos unha chea de veces as consignas do pesimismo: crise económica, desideoloxización da clase traballadora, mercantilismo consumista que suplanta as ideas, individualismo. As brumas do imperio parecen habitar entre nós. E, con todo, alén desta grisalla radiografía da nosa sociedade, na Galiza escoitanse sons de protesta. Unha multitude de persoas ilusionadas con facer en realidade o proxecto de transformación que o nacionalismo veu deseñando desde os seus inicios, reméxense incómodas nas súas posicións. Son a outra voz. Estas persoas non queren ser chamadas marxinais por pareceren poucas. Non son 2, nin 200, mas o seu número é difícil de predicir porque medrará abondo cando vean collido as forzas para informaren os demais, para reflexionaren en común, para teceren a súa propia rede. Esta multitude está a demandar un espazo galego de comunicación para se asegurar as súas posibilidades de intervir na procura do pleno autogoberno. Agora, tras a desaparición nos últimos tempos de diferentes medios de comunicación en galego, é urxente ocuparmos ese baleiro e respondermos ás ansias informativas desa multitude que aspira á soberanía e que demanda coherentemente medios de comunicación propios, que transmitan a conciencia de sermos unha nación, de sermos Galiza. Precisamos medios que interpreten a realidade en termos galegos e non con ollada estatal nin europea. E precisámolos porque Galiza, históricamente marxinada, ten os seus propios intereses e a súa peculiar maneira de estar no mundo. Non hai aquí tentación ningunha de illamento, nin moito menos de provincianismo. Nada resultará máis internacional que exercermos o dereito á propia soberanía. Porén, os medios de comunicación habituais non só escurecen as voces críticas e invisibilizan o noso potencial cultural diferenciado, senón que distorsionan o proceso de construción dunha realidade social alternativa e manipulan a opinión pública tentando derrubar as ideas liberadoras e críticas. Neste tempo, desmesurado e voraz, unha multitude levanta o seu clamor para demostrar a súa firme crenza na forza creativa do entusiasmo, na fouteza de estar constituída por suxeitos que defenden unha idea e non os seus particulares intereses. Esta multitude pode organizarse en torno a este novo grupo de comunicación, Sermos Galiza, que difunda as ideas da sociedade galega, que as apoie, que lle sirva de canle de transmisión para dar forma a unha iniciativa comprometida con Galiza como nación e que terá na lingua galega o seu primeiro sinal de identidade. Quizais o termo multitude pareza excesivo cando as consignas do pesimismo insisten en que todas as posibilidades de cambio social están consumidas. Mais o concepto de multitude está impregnado de pluralidade, de heteroxeneidade e encarna o desexo de transformarmos Galiza cun proxecto colectivo, vital, diverso e creativo. Velaquí un proxecto único, o de elixirmos o noso destino, que se realizará sobre o traballo silencioso e entregado daquelas e aqueles que se nos unan. Unha multiplicidade de persoas a se expresaren libremente, negándose a que desde fora lles conten a realidade. Unha morea de resistentes coa ilusión de sermos Galiza. Hai moita xente, felizmente no país, pois que acredita na súa existencia e acredita nas súas posibilidades de futuro e, por tanto, acredita tamén na posibilidade de termos medios propios de comunicación que informen sobre nós, centrados en nós e, a partir de aí, abertos ao mundo. O que facemos hoxe é unha chamada á sociedade no seu conxunto, non? Que constituímonos nun grupo promotor que tomamos a iniciativa de conformarmos un medio de comunicación propio, mais que, lóxicamente, dependemos do que a sociedade decida. Nos facemos unha chamada a toda esa xente que sente esta necesidade e que ten o compromiso de defensa do país e da súa lingua e, por tanto, agora esperamos que eses sectores sociais se vayan adherindo a este proxecto e daquela, digamos, as perspectivas de futuro van depender moito da resposta que teñamos, que confiamos en que será unha resposta moi afirmativa, porque tamén xa realmente a nós mesmos nos ten chegado todas esas voces que así o demandaban. Sabemos tamén que este é un momento moi especial, tanto pola situación da lingua galega como pola dos propios medios de comunicación
até agora existentes en lingua galega, por tanto, é unha situación crítica. Perante esta situación crítica, nós facemos esta convocatoria á sociedade para que reaxa, para que colabore nun proxecto ilusionante, nun proxecto de futuro que, respetando todo o anterior, asumindo todo o legado, os legados precedentes, é un proxecto novo, diferente, novo, que non mira para atrás, senón que mira para o futuro, e, por tanto, que tamén está aberto a todas aquelas persoas que queiran colaborar nel. Insistimos neste proxecto, sobre todo, feito e nacido con entusiasmo, con optimismo, e tamén que vai ter unha visión, unha preocupación especial, sobre todo pola mocidade, ou seja, é aberta a toda a cidadanía, desde toda a cidadanía, pero sobre todo pensando moitísimo en todos os sectores sociais e, en concreto, na mocidade, que nestes momentos, digámoslo así, claramente non ten nada que ler, nin en galego, nin de outro tipo de cousas. E é unha convocatoria aberta que facemos a toda a sociedade, precisamos das súas ideas tamén, e dicir e insistir en que detrás de todos e de todas nós, as persoas que estamos aquí, hai un grupo de profesionais que está traballando na maduración deste proxecto que será a voz que precisamos e a información que neste momento Galiza precisa. Non podemos falar de días nin de meses, pero evidentemente antes de que remate este ano teremos un novo medio ou uns novos medios de comunicación en galego. Somos un proxecto plural, social, e teremos unha financiación social da xente que queira colaborar. Está aberto o proxecto. Nós somos promotores dunha idea que se irá, por moito que teñamos falado xa e que falaremos, esta idea irá se materializando na medida que outras persoas e eses colectivos se sumen e construan esa idea.